Continúa o Entroido en toda Galicia e nos achegamos a un punto concreto da comarca de Compostela. Estamos en Brión e aínda que non o pareza, o meu carón está o alcalde Pablo Lago. Moi boas, Pablo. Moi boas tardes, hombre. Moitas gracias por acompañarnos aquí. Lúcete, date unha volta, Bueno, date unha volta. sabedes o que hai que facer. Sabedes. Bueno, hai que mimetizarse co pobo e o pobo está a piques de disfrutar hoxe aquí en Brión do desfile e do concurso. Evidentemente, sí, hai que meterse no papel, hai que, sobre todo para que esta tradición tan importante na nosa autonomía que non se perda, co cal, pois hai que facer un esforciño e que isto non deixe de ser unha cousa bonita, sobre todo por os cativos que tanto lle gusta, co cal é un esforzo que hai que facer e aquí estamos. Moita participación, canta xente aí a piques de tomar a saída esta? Pois sí, hai cinco comparsas e 7 grupos individuais. Eu creo que vai ser bonito, a tarde acompaño. O ano pasado choveu, este ano pois cambiámoslo de fecha e, bueno, parece que o tempo nos vai respetar. Bueno, que máis, aparte desta cita importante como é o desfile, o concurso, por certo, cantos premios hai? Eu creo que vai haber premio para todos, co cal non se pode decir que non nos sepan antes para que se esforcen, pero vai haber premio para todos. Así me gusta. Que máis cousas temos no Entroido de Brión? Bueno, pois a noite hai unha orquesta que nos vai amenizar. Vale, tamén o cambiamos de fecha porque sempre o facíamos e o día seguinte había colexio, os nenos non podían quedar a escoitar a orquesta e disfrutar. Este ano pois o cambiamos para que poidan disfrutar desa orquesta, que sea todo amenizado. Pois, señoras e señores, o Entroido en Brión, co desfile e concurso con todos estes disfraces a piques de tomar a saída. Maioría de idade, 18 anos, mira de quen presenta o evento. Que tal, como estamos? Como estamos? Bueno, pues me dixeron que 18 anos residindo en Brión. Non levo máis, Levas máis ainda? Levo residindo en Brión dende principios dos anos 90. O que pasa que cando empezaron a facer o Entroido, estos amigos que me coñecían polo tema das actividades escolares do meu fillo, invitáronme a participar. Dende entón, estou aquí con eles participando todos os anos no domingo de Entroido facendo esta festa. E, por certo, aproveito para saludarte a ti e aos ointes de Radio Líder. Noraboa, de verdade, por retomar esta iniciativa e por estar aquí outra vez aquí a pé de obra con Santiago e comarca. Que de radio e de comunicación sabes un pouco ti tamén, o sea, que veña de aí, moitísimas gracias. Bueno, o que me chama a atención é que cambiaras as augas cálidas polo frío de Galicia, pero bueno, aquí sempre eres moi ben recibido. Estamos encantados outra vez de que estés aquí con nosco e que nos viñeras a visitar e a participar aquí nesta festa que temos o domingo de Entroido en Brión. Pues isto arranca xa o domingo de Entroido en Brión con un bo mestre de cerimonias.